Hola a todos, benvidos e benvidas un día máis ao meu canal de YouTube. Son María Mera, actriz presentadora e mamá. Hoxe vou responder a unha pregunta que me fixestes durante o verán, que era se seguiría no programa de Luar a nova tempada. Así que hoxe quero respondervos. Imos aló. Como sabedes, mañán e venres, día 14, comeza a nova tempada deste programa do Luar e a resposta para vos é que sí, sí que vou seguir no programa, o que pasa que sí que vai ser diferente ao ano pasado. Os poderei presentar a parte dos recantos, cousa que me emociona, porque sabedes que este ano, pois como a todos os anos, comezan concursantes novos, cheos de ilusión, cheos de emoción, e para min é un placer poder compartir todos os sentimentos que eles traen, toda esa frescura, toda esa emoción, non, que se pode sentir cando estás aí ao seu lado, e compartir tamén todas as súas preocupacións e tamén cos familiares. Así que estarei nesa parte de recantos todos os venres, pero como non, tamén me veredes ao longo do programa entrando e saindo cos meus recanteiros, e tamén quero dicirvos que vai ser para mí unha temporada especial, espero que para vos tamén, porque como sabedes estou embarazada, este é o meu segundo embarazo, estou agora mesmo de 18 semanas, e poderedes ver a evolución do meu embarazo cada venres, porque si sí, falaremos do meu embarazo, si sí que compartiremos un montón de cousas, ao mellor tamén o do sexo do bebé, seguro que algo faremos no programa do Luar, así que para min vai ser unha temporada moi especial, porque poder compartir isto en directo con todos vos fai que este momento, que xa é especial de por sí, pois que aínda o sexa máis. Así que espero que vos emocione tamén verme cada venres outra vez no Luar e compartir con vos todas as miñas experiencias, que por suposto seguirei bailando e seguirei cantando aínda coa miña barriguinha. Así que nada, espero vos mañá, venres, día 14, ás 10, en directo na Televisión de Galicia, e a partir de aí todos os venres, ata que a miña barriga non poida máis. Ben, e non quero rematar este vídeo sen enseñarvos a miña barriguinha. Xa vos digo, agora mesmo estou de 18 semanas, estou na semana 18, queda moi pouquiño para chegar á metade do embarazo, 15 días, un pouquiño menos. Así que nada, pasou demasiado rápido. E aquí xa vou a botar un mito abaixo, porque todo o mundo me dicía que no segundo embarazo a barriga notase antes, que normalmente tense máis barriga co primeiro embarazo, que se engorda máis. No meu caso, teño que desmontar este mito, como casi a maioría dos mitos que hai sobre o embarazo, que vos farei un día un vídeo especial sobre isto, porque é bastante curioso, non? No meu caso, pois, está sendo un embarazo moi diferente ao primeiro. No tema da barriga, creo que no de Dalia tiña moita máis barriga a estas alturas que da que teño agora mesmo, pero un día vos porei fotos para que vos mesmos poidades comparar. En canto ao peso, nestas 18 semanas só engordei 2,5 kilos. Sí, a verdade é que engordei pouco, pero bueno, sabedes que o primeiro trimestre, como xa vos contei, pasei no regulín, non fun capaz de engordar nada, incluso adelgazar, porque tive moitísimas náuseas, entón pois non, aí xa non gañei nada de peso, e agora cando empecé o segundo trimestre, cando estou gañando un pelín de peso, cando xa me encontro moito mellor, cando xa como estupendamente e xa me senta todo fantástico. Tamén está sendo diferente neste aspecto. Imos aló, enseño vos a barriguinha e xa me despido. Aquí vedes a barrigola. Pois aí estaba a miña barrigoliña de 18 semanas, casi a metade do embarazo, así que non me enredo máis, espero vos mañá, venres día 14, ás 10, en directo na Televisión de Galicia, no Luar. Un bico moi grande, para a semana teredes vídeo do embarazo, de como estou levando este segundo trimestre, e moitas cousiñas máis. Un biquiño grande, e gracias por estar aí e por seguirme. E por suposto, por todo o voso cariño. Chao!